Traballadoras e traballadores de Gadis e Froiz mobilizáronse na comarca e na provincia para reclamar un convenio digno. O persoal denuncia que cobra apenas 1.100 euros ao mes e só teñen un día libre de descanso a semana, condicións que non mellorarían co novo convenio. Os supermercados Gadis e Froiz do Barbanza e da provincia da Coruña viviron hoxe unha xornada diferente. O seu persoal secundou a folga convocada polos sindicatos Comisións Obreiras, UGT, CIGA e USO pola falta de avances na negociación do convenio colectivo. O Gadis Hiper de Ribeira foi o punto de encontro da manifestación que percorreu as rúas do municipio. Temos 8 reunións e nada, a empresa non cede, que estamos aquí para mellorar as condicións do convenio e ainda queren retroceder co convenio que temos ahora mesmo caducado, queren nos meter nun marco estatal, que eso sería o empeoramento total que podemos ter e nada, estamos aquí os compañeiros todos apoiando isto e nada, que normalmente, polo que estou vendo, isto sempre pasa nos sectores feminizados. Apuntou que dúas cuestións nas que debería haber melloras son o salario e o tempo de descanso. Eles teñen uns beneficios millonarios e nós cobramos 1.100 euros. Traballamos como escravos. Non chegamos a día 20. A día 20 non chegamos. Traballamos 6 días a semana, temos 3 sábados libres ao ano, máis 3 asuntos propios que, claro, intentamos collelo en sábados, porque 3 sábados libres ao ano non nos chega nada. Nada, o único día que temos de descanso é o domingo. Agarda que a patronal retome o diálogo e a reunión, xa que polo momento non houbo máis xuntanzas. Porque foron ao Marco a Madrid e, bueno, estamos pendientes a ver si chaman. O convenio vixente expirou este 2026, polo que o persoal reclama a necesidade de contar con el o antes posible e con condicións melloradas. Peticións que fixeron tamén nas rúas con diferentes concentracións e movilizacións. Santiago, hai en Coruña e hai en Ferrol tamén. O día 29 fomos a Santiago todos, pero ahora consideramos que era importante ter unha manifestación aquí en Ribeira para dar visibilidade aquí neste pueblo, porque este súper tamén é moi importante. A xente que traballamos aquí, que levamos 20 e pico de anos, estivemos calada moitos anos, e agora a xente ten ganas de poñer os seus dereitos e que nos empecen a valorar. Lamenta tamén que afirman non escoite as súas demandas. A empresa contratou xente para hoxe, fan as súas artimañas e, aquí estamos todos loitando. E agradeceu a comprensión e o apoio dos clientes habituais. Hoxe percorreron as rúas de Ribeira dende o Gadis Hiper para dar a coñecer a súa problemática e seguir reclamando diálogo e que se escoiten as súas peticións. O persoal reclama melloras salariais para poñer fin á perda de poder adquisitivo. Ademais, as traballadoras da provincia da Coruña perciben soldos máis baixos que os de outras provincias galegas. Tamén se pide unha redución da xornada anual, mellora nos horarios e nos descansos.